De novo estamos con todos vostedes e lle damos a benvida e a boa noite a María Ramallo como alcaldesa de Marín. Señora Ramallo, boa noite. Hola, boa noite. Que tal, como estamos? Aquí andamos, moi ben, encantada. Que tal a intermunicipal en Valladolid? Bueno, pois non puden asistir, o vin un pouco no streaming, pero bueno, está moi ben traído que se xunten concelleiros, alcaldes, alcaldesas, e que a política local forme parte tamén en algún momento da axenda, porque penso que a veces, bueno, somos os hermana pobre, estamos aí, pero, bueno, é moi significativo porque prestamos moitos servizos, non? Claro, claro. E comparado co Congreso e comparado con... Que balance fai ou que análisis fai a alcaldesa de Marín, que ten moita experiencia política en diferentes cargos, da situación e do, digamos que, dos altercados que está habendo desde o punto de vista político e da tensión política que hai, a xusticia, a política, os reproches entre as dúas forzas políticas PSOE, PP e PSOE? Bueno, penso que estamos vivindo momentos que complexos, complicados, tensos, non é a mellor cara da política con mayúsculas, non? Eu penso que todos os que nos dedicamos á política local, eu por propia convicción e vocación, que temos tan preto os veciños, que tratamos de resolver no día a día problemas, moitas veces, cando te sentas pola noite a facer o repaso nos telediarios ou nas tertulias, pois a verdade é que pensas que a veces está noutra realidade, non? Eu penso que a practicidade que ten a política municipal, eu penso que hoxendía, coa exixencia da xente, da sociedade, que creo que é moi exixente e debe selo, penso que hai que darlle unha volta a facer política útil, non? Desde todos os estamentos onde estemos. Creo que non é construtivo todo o que está pasando, creo que desprestixia o gran traballo que se fai desde a parte que nos dedicamos á política. Penso que moitas veces nós non somos os mellores comerciais de nós mesmos, non? Eu penso que en política hai moita xente que abandona puntualmente o seu traballo, que adica a súa experiencia, a súa formación, que se involucra nun proxecto tratando de acertar, que dedica moitísimas horas do día, e penso que eso é para poñer en valor, non para ofrecer esa imaxen que nos desprestixia, non? De cara ao cidadán, e que sinte esa lesanía de que empeza moitas veces a pensar si verdadeiramente facemos algo, si verdadeiramente somos útiles, si verdadeiramente... Eu penso que hai que tratar de poñer en valor o gran traballo que se fai desde os concellos especialmente, pero que tamén que se pode facer desde gobernos, penso que serios e responsables. Estamos nun momento efectista, nun momento moi convulso, nun momento onde, bueno, están en jaque moitas institucións do Estado, que penso que, non sei se algunha me falta por poñer en jaque, pero están prácticamente todas nestes momentos moi cuestionadas, e penso que eso non é bo, non é bo para a xente, non é bo para a sociedade, e o que se trata, hai que tratar entre todos de resolver problemas. Eu lle prometo que desde que me levanto hasta que me acosto, eu sempre vou para casa con moitos problemas, moitos de difícil solución. En eso está un pouco a enerxía que tratas de emplear día a día en tratar de buscarlle solución aos problemas. Calquer outra posta en escena, non sei, medir os tempos, facer esa política, eu que estuve, como decía vostede, bueno, pois noutros escenarios, non estaban tan contaminados ou non estaban tan convulsos, é verdade, pero sí creo que fai falta dosis de realidade, tratar de resolver problemas, senón estaremos facendo un fraco favor ao que debe ser un servizo público, coa mellor intención, co ánimo de acertar, tratando en definitiva de estar ao carón da xente, resolverlle os problemas. Tivemos efectivamente agora desastres, en fin, tremendos, e creo que estamos para axudar, non para empeorar as cousas, non? En fin, cando as institucións se tensionan e se crispa, eu creo que perdemos todos. Totalmente. Creo que perdemos todos. E os primeiros, lóxicamente, pois é que desconfiamos ou perdemos o crédito na propia institución, non? Eso é malo para todos. Perdemos todos, e non debería ser así, porque é unha ferramenta que debe ser útil, que debe ser práctica, que debe estar cerca da xente e que debe resolver problemas. Eu me dedico á política, en definitiva, por eso. Moitas veces non acertaré, pero... Imos a Marín, entonces? Aí vamos. Imos a Marín. Quedámonos en Marín. Estamos terminando o ano 24, nos quedan 3 semanas. Sí. Bueno, que relación fai ou que balance fai deste ano
pois un pouco a nivel de obras ou de grandes proxectos ou de grandes investimentos? Bueno, a verdade é que este ano 2024 empezamos con un gran número de obras abertas, en marcha, co ánimo de sacalas adiante. Moitas veces sempre dicen que os que nos dedicamos á política facemos obras preto das eleccións. Eu digo que facemos obras cando cadra, sempre que podemos e sempre que tratamos de conseguir sobre todo inversións, dotación económica e orzamento, non, para poñerlas en marcha. É verdade que xa o anunciábamos o ano pasado, iba a ser un ano de posta en marcha de obras na Avenida Ourense, de obras na Rúa Concepción Arenal, de obras nos pabellóns como o Pabellón da Cañota, de obras que van a iniciarse na contorna do cementerio de Chalanas, co propio Paseo Alcalde Blanco, tratando de fortalecer ese gran elemento turístico que temos, que é un paseo carón do mar, e tamén as obras do propio auditorio, que deixo un pouco para o final, porque son obras que se prolongan ao longo de varias anualidades. Vamos a entrar no ano xa 2025, donde efectivamente será o remate deste gran equipamento cultural. Marín leva peleando, loitando, exixindo moitísimos anos ter ese continente cultural onde nos permita estar ao carón de cidades do noso tamaño, non? Marín, penso que en Galicia eu fixe un día para exixir esa comparación. Penso que éramos dos concellos de maior tamaño de poboación que non tiñamos unha infraestructura onde poder ofrecer, sobre todo á cidadanía, ese repertorio cultural, esa serie de, que creo que nos xenera un plus. Eu penso que no ano 2025 será o ano do remate das obras, da posta en marcha en funcionamento desa infraestructura, e para Marín será importante. Lle nomeo así algunhas obras, as que estamos, entre comillas, sufrindo, porque mentras hai obras hai incomodidades, hai nivel de exigencia da xente, pero tratamos, en definitiva, de facer obras que nos poña un pouco no mapa, de gañar espacio en distintas beirarrúas, de que as calles sean máis seguras, de que haya un tráfico moi comedido, sobre todo en canto a velocidade, de tratar de facer unha cidade atractiva, onde os paseos e camiñar se faga da maneira máis accesible, onde barrios que estaban máis alonxados, como o barrio de Canto da Area, tanto pola Avenida Ourense como pola parte de Concepción Arenal, estén máis pretos do centro. Ese é o obxectivo destas obras, que esperamos tamén culminar ao longo deste ano 2025 e poder xa disfrutalas. Por iso digo que o ano 2024 si foi o ano de posta en marcha de moitas obras, pero tamén das incomodidades. Eu non son axena a que os quebradeiros de cabeza non só para os usuarios, sino tamén para o propio Concello, que ten que ordenar e dirixir, que moitas veces non é doado. Eu sempre lle digo a cada un que cando ten obras na súa casa sempre un quebradeiro de cabeza, imagínense en distintas rúas, que sempre hai incomodidades. Eu penso que foi un ano verdadeiramente inversor, que se fixeron obras que levábamos moitos anos demandando e, sobre todo, que se fixeron gracias a inversión que se fixo de outras administracións. Falo do Ministerio de Transportes, falo da Xunta de Galicia, que, en definitiva, tanto nas obras do auditorio como nas obras de Concepción Arenal foron claves para que un concello como o noso, que prácticamente non ten capacidade inversora por sí, sino que a maioría do orzamento municipal se vai no gasto corrente, ten que plantexar estas infraestructuras coa axuda da Deputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia ou de calquer ministerio ou de fondos ou axudas europeas que nos permitan dar ese salto de calidade e poder invertir en distintas infraestructuras que penso que eran moi necesarias. ¿Y cómo se armoniza esto con servicios de parking, plazas de aparcamiento, disuasorias ou non, ou no propio casco urbano? Porque, lóxicamente, o coche sigue sendo non só para os turistas, non só para os de fora, pero tamén para os veciños. Aquí en Galicia temos que usar moitas veces o coche porque non hai transporte público, non hai metro para ir a non sei onde. Efectivamente, ese é o gran problema que temos penso que na maioría das cidades. Da igual o tamaño, pero eu falo dun tamaño como o noso, como o de Marín, son cidades medianas, donde efectivamente hai un parque de automóvil que é chamativo porque nos últimos 10 anos incrementou moitísimo os vehículos por domicilio, é dicir, temos moitos vehículos por casa e, polo tanto, o parque móvil se incrementou. Cada persona nunha casa no rural necesita un coche para moverse. Sí,
eso é verdade. En definitiva, as cidades tendemos a ilas gañando, pues, sobre todo os cascos urbanos. Marín ten un casco urbano moi compacto, bueno, pues, hai rúas peatonalizadas, hai rúas onde se pretende que a afluencia de tráfico sea menor, e efectivamente o aparcar nunha zona céntrica xa era difícil antes e cada vez vai ser peor. Nos intentamos atallar este problema, que somos perfectamente conscientes e levamos a traballando nel varios anos. Un pouco en tres frentes. Eu o decía aquí noutros debates e sigo insistindo porque esa é a fórmula que temos, non en Marín, sino penso que están aplicando na maioría das cidades. Pusemos en marcha a zona comercial de 2 horas, é dicir, nas calles céntricas onde hai comercio e onde antes era prácticamente imposible aparcar, en horario comercial, e só en horario comercial permitimos aparcar 2 horas de xeito gratuito. Eso que permite que haxa rotación, que en sitios onde antes nunca había un sitio, preto de... Bueno, que non deixe o coche todo o día. Que non deixe coche todo o día, toda a noite, ou varios días ou varias noites, non? Que haxa esa rotación. E despois tamén fomos creando e temos máis de 15 bolsas de aparcamentos disuasorios. Eso significa que nós, a través de cesións gratuitas ou ben de contratos de aluguer, pois alugamos parcelas que as preparamos mínimamente para que eses aparcamentos sean gratuitos. É verdade que algúns ten máis rotación que outros, porque é verdade, como lle decía ao principio, que como os coches por casa pois tamén aumentaron, a xente os utiliza tamén como praza de aparcamento. Non era ese o obxectivo inicial, nos pretendemos que esas bolsas de aparcamento teñan tamén esa rotación, pero inicialmente tamén somos conscientes de que hai que darlle algunha solución ou algunha salida. Ese vai ser o panorama e as liñas de actuación de cara ao futuro. Penso que o estamos facendo en Marín, ou igual que están facendo en outros sitios. E paralelamente nos fixemos un estudio de onde ubicar un aparcamento subterráneo. Xa sería un aparcamento subterráneo, un aparcamento subterráneo de pago. Fixemos os deberes e fixemos os estudios de costes no parking situado no Parque Guren, e é verdade que desde o punto de vista económico non xa é rentable para que unha empresa faga como antiguamente se facían as cousas, unha construción e unha posterior explotación. É verdade que fixemos tamén unha análise dos parkings subterráneos noutras cidades, e tamén nos atopamos que moitos deles tiñan tamén problemas de cara ao futuro, moitos tiñan que ser rescatados, pois porque as xestións económicas non eran eran deficitarias, e polo tanto o Concello tivo que botar man. Nos estamos agora neste momento tratando de buscar alternativas de como sacar adiante, non como con un esquema tradicional que era unha concesión onde unha empresa facía a construción e despois o explotaba, sino que terá que haber inversión pública, sobre todo para a construción do propio aparcamento. En eso seguiremos dando pasos de cara ao ano que ven, pero son un pouco os 3 pilares básicos que creemos que nos 3 imos seguir traballando de cara ao ano 2025. E fora do casco, ímonos ás parroquias? Ímonos ás parroquias. Como resumimos? Fágame Voulle facer un esquema rápido. Estamos facendo obras en moitas delas. O último que fixemos no sitio máis alonxado, que é o lugar de Pastoriza, na parroquia de Ardán. Acabamos de inaugurar unha metade do seu acceso, pero temos obras en moitas delas. Temos na zona de Pedreiras, na parroquia de Canto de Area, tamén estamos intervindo. É verdade que surdiron algúns problemas, pero teñen visos de solución. Tamén invertimos en infraestructuras deportivas, invertimos tamén nunha aportación que fai o Concello dunha obra dunha estrada provincial, Campo Pardavila, que vai proferir a través de expropiacións unha senda que una estos dos núcleos, que tamén unha aposta importante. E estamos con outros proxectos que tamén están en marcha e que abarcan a outras parroquias que en definitiva levábamos invertindo xa bastante tempo. É verdade que para os concellos eu sempre me lamento e me queixo que nunca nos chegan os fondos, non? Pero a verdade é que penso que con carácter xeral, sempre haberá excepciones, somos vos xestores, é dicir, eu penso que todos os cartos que temos tratamos de invertilos do mellor xeito posible, pero o que nos vai comendo os orzamentos municipais é o gasto corrente. Eu vimos de presentar esta semana o proxecto de orzamentos para o ano 2025, que bo que se manteñan formalmente
tamén os tempos. Eu estou contenta porque é a primeira vez que somos capaces de presentar un proxecto de orzamentos en prazo dentro do ano, inda que outras administracións incluso máis potentes non sexan capaces de facelo. Eu penso que vou ter esa estabilidade, ese rigor orzamentario, ese límite de gasto, saber os ingresos que vas a ter, os gastos que como máximo podes facer. Pero é verdade que prácticamente nun concello como o noso, que temos un orzamento cerca dos 18 millóns de euros, de 17,8, pois é verdade que prácticamente ese orzamento nos chega para o capítulo 1, que para pagar o persoal, temos 146 personas que traballan no Concello de Marín, e para o capítulo 2, que é o gasto corrente. E o gasto corrente é o que motiva o poder manter a maioría dos servicios públicos que prestamos de xeito obrigado e de xeito obrigatorio os concellos. Eu quero poñer o énfasis en 3 servizos que, igual que nos pasa en Marín, pasan na maioría dos concellos, que tiveron un incremento importantísimo e que nos está costando moitísimo aos concellos prestar. Un é o servicio de axuda no fogar, o conhecido como SAF, ¿no? Tanto básico como o das persoas dependentes. Bueno, pues licitamos por primeira vez este servizo, é verdade que prácticamente estamos invertindo pues unha cantidade de diñeiro moi importante para os concellos. Que porcentaxe se leva dos orzamentos, máis ou menos? Bueno, o porcentaxe non lle sei decir, pero que si lle sei decir é que desde acabamos de licitar prácticamente duplicou o prezo. Entre o Estado e a Xunta se paga 12 euros a hora e prácticamente o acabamos de adxudicar por cerca de 22 e pico, o sea, hai unha diferencia moi importante. O que pasa en Marín, pois pasa na maioría dos concellos. Por poñer un exemplo claro dun servicio que subiu moitísimo de prezo e que os concellos estamos asumindo. Outro servicio é a licitación que a temos posta en marcha da recollida de residuos sólidos urbanos. Saben que no mes de abril vai entrar en vigor unha lei estatal que nos obriga aos concellos a repercutir a taxa nos veciños. Bueno, xa veremos a ver como facemos, porque estaríamos obrigados prácticamente a subir a taxa a totalidade dos concellos. É un servizo que vai salir moito máis caro do que sae e que se non se repercute aos vecinos é asumido polas arcas municipais, eso claramente. E logo licitamos, por poñer 3 exemplos que é onde poñemos certa medida o acento, a xestión da piscina municipal, que tamén subiu moitísimo de precio. Cambiamos o tipo de contrato, temos un contrato de servizos e efectivamente asume o Concello moitísimo máis diñeiro do que en a actualidade, pero é un servizo moi recoñecido pola veciñanza, moi utilizado e que queremos prestar. Somente con eso, prácticamente o incremento do orzamento con respecto ao ano pasado se o levan estos 3 contratos e a partir de aí non poderíamos facer nada máis. É dicir, complexo para os concellos, temos un problema de financiación, eu me queixo en todas partes, porque a veces non estamos, se fala con carácter xeral nos distintos medios da financiación autonómica, todo o mundo tirando para a súa autonomía, pero penso que os concellos prestamos unha serie de servicios moi importantes e además penso que os prestamos porque os prestamos ben. O sea, penso que esa cercanía, esa relación que temos cos veciños nos fai bons xestores a hora de prestar esos servicios. O único que nos teñen que insuflar é máis orzamento para poder prestalos mellor e non ter este sufrimento ao longo do ano para cuadrar as contas, non? 2 capítulos son para investimentos e obras que quedarían para o ano que ven ou que entran nesta proposta de orzamentos que supoño que irán a pleno este mes ou cando... Sí, o día 12. O día 12. E endeudamento, si é que vai. Nos, no capítulo 6, que é o capítulo de inversións, no orzamento non levamos ningunha inversión porque non temos con que financiala. Como facemos as inversións de cara ao ano que ven no Concello de Marín? A través dos plans e dos convenios que temos firmados. Temos un plan máis provincia da Diputación, un proxecto presentado tamén para o plan extraordinario, que tamén, bueno, pues, unha humanización dunha rúa que é a de Tiro Navaljaner, que tamén é moi importante. E temos tamén convenios coa Xunta de Galicia, tanto con Augas de Galicia como coa Consellería de Infraestructuras para estas obras que prácticamente finalizarán o ano que ven. Está o colector de Río Lameira, que é unha obra de infraestructura hidráulica importante, sé que é unha obra complexa desde o punto de vista do saneamento, pero que nos vai permitir seguir impulsando e estendendo esa rede separativa que permita que cada vez sexa máis eficaz todo o sistema de saneamento. E a maiores estamos executando un plan de sostenibilidade turística que está xestionado con fondos europeos e que vai a permitir desenvolver o resto das obras que nos quedan por iniciar. Me refería antes a esa
a piscina de agua salgada na contorna do Paseo Alcalde Blanco, que será unha realidade, se todo vai ben, de cara ao próximo verán. Temos que tamén licitar un itinerario novo, porque está moi deteriorado, de cara ás praias, de cara á playa de Portocelo, tratando de chegar incluso a Demogor, para facer estes paseos que antes só se utilizaban en verán, ahora se utilizan prácticamente todo o ano, e mellorar sobre todo a súa mobilidade, que as bicis, a xente que cada vez pasea máis de todas as idades, pois poda facelo nunha contorna natural que invito a todo o mundo e sigue sendo un dos bons atractivos turísticos para a xente de fora, porque a todo o mundo lle apetece ver as boas paisaxes, as boas playas e disfrutar dun bo paseo. Estamos mellorando no clima, penso, estamos tendo un inverno, que xa empezou o inverno, que parezca increíble, pero hoxe chove un pouco, pero estamos tendo unha boa temperatura. Pero aí tamén ten xestión vostede co Vaticano, por directa? Por ahora non. Pero non me negará vostede que estamos tendo un bo inverno. Sí, Ese paseo, lle podo decir que tanto pola mañán como pola tarde, se non nos escoita o alcalde de Sanxenxo, podemos decir que as playas de Masín son as mellores do mundo. Sí, pero non lle digas a ninguén, senón se nos enchen de xente, despois non temos sitio na area. Efectivamente, son playas moi boas, son playas moi urbanas, dunha arena fina e dunha agua moi boa, e teño que decirlle que están cheas todo verán. Este venres, día 6, o fútbol sala, Marín, capital do mundo mundial, do fútbol sala. Bueno, pois efectivamente, nos levamos tempo apostando polo deporte, creamos moitas escolas deportivas municipais e, sobre todo, somos tamén sede de albergar distintos eventos deportivos, por eso, bueno, pois tamén invertimos nos pabillóns. E tamén é un polo de atracción turística. É un polo de atracción turística. Eu penso que esta ponte hai varios ingredientes, pero un deles, polo que vai haber xente en Marín, eso repercute na hostelería, se ve claramente, por eso lle decía o do tempo, que as terrazas se usan con asiduidade, e si se nota, sobre todo en determinadas idades, cando van acompañadas dos pais, das familias, si se nota claramente cando hai eventos deportivos, porque son moi atractivos para a xente. Marín se patea moi ben, ten uns arredores que, mentras os nenos igual están no pabellón ou no campo de fútbol, pois se aproveita para ir tomar algo ou dar unha volta. Eu invito a todo o mundo porque efectivamente levamos anos apostando polos eventos deportivos e penso que é unha peza fundamental. Bueno, casi todas as capitales ou casi todas as cidades o que queren é traer, lóxicamente, xente, non? E os eventos deportivos son un dos reclamos fundamentais. Sí, hoxe en día en determinadas categorías, sobre todo dos nenos, que provocan que viaxen cos nenos moitas veces as familias, e que falen ben, e despois volvan. Levamos anos pues tamén organizando determinados campeonatos de España en distintas disciplinas, e eso sí se nota na cidade claramente, a verdade que sí. Claro, como está o Nadal? Como están os preparativos? Como están as luces? En Vigo xa empezou hai uns días, pero... Sí, empezaron uns días. Nos tratamos de manter a tradición de empezar no mes de decembro. Eu penso que, bueno, un mes de Nadal relevante, está ben. Nos mantemos a tradición de acender o alumeado navideño dentro das nosas posibilidades. O día 5 o faremos cunha chocolatada, que está todo o mundo invitado. Isto é este xoves. O faremos este xoves, o faremos diante da Praza de España, diante da Porta da Escola Naval, ali o final de Alameda, onde o facemos nestes últimos anos. Está invitado o Coro Talasa, que fará un pouco o acendido, que cumple 30 anos de trayectoria, un coro importante cunhas voces maravillosas que temos en Marín. Bueno, creo que sairá ben. Temos unha programación de todo Nadal moi interesante, moi dirixida aos nenos e nenas, como pode ser natural. Temos un carrusel que, coa colaboración da Asociación de Comerciantes, poñemos na Alameda. O tren estará facendo as súas rutas do Nadal, tanto cos colexios como despois. É o gran atractivo do Nadal. E logo abriremos posteriormente tamén as carpas que teñen este ano no Parque Guren, concentrado as actividades tanto para os nenos como para a xuventude. Bueno, é un programa repleto. A mí me sigue gustando, o día que máis me gusta o Día de Reyes, logo posteriormente
prepararemos, como sempre, a cabalgata que non deixa de poñer ese broche, ese punto final a un Nadal que sempre debe ser adicado aos nenos, familiar, nunha cidade como Marín onde sempre hai ese rebumbio que implica o comercio, que implica as actividades, ao mercado, ven xente de fora que se xunta coas familias e sempre hai un moi bo ambiente, verdade? Vostede é moito de Nadal? Bueno, a mí me gusta celebralo. Non me importan nin as comidas familiares nin os regalos. Si son esos ingredientes, sí. Non lle escapo a nada. Fai moitos anos que na miña casa se celebra Noiteboa, Navidade, fin de ano, Ano Novo, Noite de Reyes e Desayuno de Reyes e o cumprimos. E a princesa Leonor na Escuela Naval, que supón isto para Marín e que recoñecementos hai que darlle, que distincións que soporta, que aporta, digamos, para Marín, para Galicia, para toda a tradición marítima e da realeza que ten, porque por aí pasou o seu abuelo, o seu pai, non? Bueno, pois efectivamente eu sempre digo que para nós a Escuela Naval é a nosa universidade. Quen que ir a ser marino ten que vir a Marín, cursar os estudios e demais. Ela é unha alumna, pois efectivamente, privilexiada e nos estamos encantados de que este neste centro, como digo, de alto rendemento, non pudendo lexir calquera academia do mundo, pois vir a Marín para nós é unha publicidade pois que efectivamente recoñezcamos todavía máis pois a importancia de ter a única sede dunha Academia da Armada en Marín. A partir de eso, ela leva unha vida totalmente normal, coa súa promoción, e para nós, pois, efectivamente, igual que pasou co seu pai, sobre todo porque sempre lle vai quedar de cara ao futuro esa relación con Marín, donde precisamente pola súa idade acabe forxando amizades, vínculos e demais. Nos iniciamos un expediente no Concello para nomear a filla adoptiva, está ahora mesmo en prazo de exposición pública, terá a súa aprobación definitiva, e un pouco recoñecemento, e un pouco que de xeito institucional pretendemos darlle desde o Concello. É dicir, para nós estamos encantadas de tela, penso que un bo exemplo de valores e de principios de cara a xente da súa idade, da súa sobre todo pola responsabilidade que ten, e sobre todo porque de cara ao futuro eu penso que poñer en valor ese tipo de valores é efectivamente importante para a nosa cidade e importante para ese vínculo. A verdade é que despois, igual que lle pasou ao seu pai, co paso do tempo, así o día a Constitución será reina, e efectivamente, pois seguirá vinculadas con a Naval, pudendo, como fan eles, visitarnos de cara ao futuro algunha vez ao ano para realzar ese prestixio de ter esa universidade, esa Academia da Armada onde ano a ano estudian 600 persoas e que efectivamente teñen tamén a oportunidade de ser os seus compañeiros. Un vínculo positivo desde todos os puntos de vista. Eu só lle veo cousas positivas, é dicir, si de algún sitio de toda España, igual que pasou en Zaragoza e logo pasará en Murcia, en San Javier, pois elixe 3 sitios onde están ubicadas as 3 academias para a súa formación de cara ao futuro, pois penso que podemos contribuir e que temos que estar orgullosos desa cercanía, desa vecindade e sobre todo do seu recordo de cara ao futuro, que cando alguén de cara ao futuro lle fale de Marín non teña que explicarlle moito máis. Como lle gustaría acabar este paso, esta edición aquí de Falemos hoxe, señora Ramallo? Con que quere remarcar ou que quere dicir do que non falamos? Bueno, falamos de moitas cousas, como estamos en decembro, pois se poden xa felicitar as festas, pois agradecer sobre todo que de cara ao ano que ven, e tal e como está a política, e será un pouco ao mellor terminar como arrancamos, non? Que tal e como está o panorama político, que moitas veces non leva máis que a desazón ou a desgaste, pois penso que hai que facer un alegato de que se pode traballar en política de xeito educado, de xeito constructivo, que debemos facérnoslo ver todos, de que todo o que estemos deconstruindo agora será moi difícil de construir de cara ao futuro, que é moito máis fácil dar boas noticias ou de xeito demagóxico que contar a realidade, pero penso que en definitiva estamos nunha profesión que a algúns nos toca en algúns momentos da nosa vida de xeito voluntario, pero sobre todo que estamos nun momento de servicio público que debemos poñer en valor. Eu si me gustaría acabar así desexando que o próximo ano sea menos crispado.
que se cumpla. Foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos. Bo Nadal, boa noite e hasta unha vindeira ocasión. Ben, pois moitas gracias, igualmente. Bo Nadal. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Marta Giraldez, alcaldesa do Concello de Meis, para, lóxicamente, facer este repaso e que tamén nos conte como prepara este Concello rural e cercano aquí a nosos estudios centrais de como prepara o seu Nadal e como van a vivir. Así que non o perdan, será dentro de un instantillo.